Damas e cabaleiros, nenas e nenos, bucaneiras e bucaneiros, teño a honra de lles presentar o único, o máis incrible, impresionante, alucinante e asombroso circo destas augas. Así comezaba o espectáculo, baixo a atenta mirada de centos de persoas. O home que o dirixía parecía non ter moi boas pulgas, con peiteado coa raia ao medio, ben engominado, un gran mostacho negro e co entrecello engurrado, que impuña máis respeto ca diversión. Tras saír cada un dos compoñentes do circo, as acróbatas, o mago, a muller barbuda, o forzudo, a domadora, o payaso, un tras outro, finalizaban co membro máis famoso e importante do espectáculo, Little Johnny, o incrible home bala. Little Johnny era un mozo de 24 anos que nacera en Cidade Propicia, a cidade máis próspera do mar da Ferralla, dedicada exclusivamente á metalurxia, onde todos traballaban de sol a sombra como auténticos escravos para o home máis rico do lugar. Durante o embarazo, a nai do rapaz traballou o mesmo case non estivese encinta, e sempre tivo a sensación de que algo non ia ben, aínda que non sabía o que. En Cidade Propicia traballaban os metais que producían as illas férreas, que eran 4: Illa Cobre, Illa Mercurio, Illa Aluminio e Illa Platino. Cada unha delas era unha mina do metal que indicaba o seu nome. Os traballadores da cidade estaban expostos a estes produtos, a gases tóxicos, a fumes, a pó, a toxinas, continuamente. A maioría dos habitantes non conseguían pasar dos 60 anos, polo que ninguén podía desfrutar da xubilación. Pero, para compensar isto, os salarios eran bastante máis elevados cos de calquera outro dos habitantes do mar da Ferralla. O problema estaba en que, ao ser piratas, os arredores da cidade estaban infestados de ladróns, así que o gobernador mandou construir unha muralla que englobase todo aquel terreo. O que había nas aforas da muralla era basicamente un terreo pedregoso, escarpado, que comunicaba co resto de lugares por unha senda entre rochas, chamada a Senda dos Foraxidos, onde un podía ser asaltado a calquera hora do día e máis aínda pola noite. Pese a este impedimento, moitas familias conseguían chegar ás portas da cidade, onde, a pesar do duro traballo, poderían ter un teito baixo o que dormir e alimentos que levar á boca. Ese foi o motivo polo que a familia de Little Johnny, de nome real Jonás, se instalou ali. Cando a nai do rapaz deu a luz, todo parecía estar correcto. Os anos pasaron e o neno ia facéndose maior, pero aínda que o tempo transcorría, o rapaz case non medraba, pois aquelas toxinas que súa nai fora respirando durante tantos meses afectáranlle, e cando cumpriu 15 anos medía exactamente 90 centímetros. En Cidade Propicia, con 16 anos, xa permitían traballar, pero aquel rapaz xamais llo concederían, porque coa súa estatura non podería desempeñar ningunha das labores metalúrxicas, ademais de ser un obstáculo para o resto de traballadores. E o caso era que o rapaz quería traballar, sentirse unha persoa de proveito. Sara, unha grande amiga súa, era o seu maior apoio. Buscaron xuntos traballos que o pequeno puidese realizar, pero sempre sen éxito. Ata que un día deron cun home con cara de poucos amigos que se instalara na cidade para dar o seu espectáculo. Un pequeno circo con 4 membros soamente. El, que era o director, Gutiérrez chamábanlle, un payaso que pasara a metade da súa vida no cárcere polo seu comportamento violento, de nome Emanuel, un forzudo de tez avermellada de orixe ruso, Sergei, e unha estricta e seria muller, a esposa de Sergei, Pina, que era a domadora. Aquel mal encarado home viu o pequeno Jonás enamorouse completamente daquel defecto que tiña. Pediulle que formase parte da súa banda circense e o pequeno aceptou. Gutiérrez chegou a obsesionarse enfermizamente con aquel rapaz e dáballe todo o que podía,
Máis cartos, máis horas libres, nunca lle berraba por nada, e no fondo facíao porque aquela banda ambulante conseguira fama e prestixio gracias ao pequeno, coñecido xa como Little Johnny, o incrible home bala. Pois aquel espectáculo, tras presentar os membros un a un, daba comezo coa actuación do payaso. Non é que fixese moita gracia, pois na metade das cousas cometía erros. Parecía que sempre estaba bébedo, e en realidade estábao. E a xente no fondo notáballo, nenos inclusive. O remate del seguíanlle os demais, deixando para o final o máis esperado polo público. Gutiérrez sempre deixaba Little Johnny para o peche, pois sabía que a xente adoecía por velo e agardarían o tempo que fixese falla ata que actuase. E así foi. Un enorme canón pintado con raias brancas e vermellas e con enorme estrela azul no medio e medio era empurrado ao medio da pista por dous homes e un terceiro sostiña nas súas mans unha caixa que pousaba xusto diante do canón. Tras un longo redobre, a caixa abríase e de dentro saía a verdadeira estrela da función, cun casco pintado a xogo coa gran arma. Medía pouco máis dun metro, e entre o casco, o antiface e o traxe non deixaba ver case nada do seu corpo. Soamente unhas greñas dunha cor azul violácea asomaban na súa cabeza. Dun chimpo, metíase no tubo e, coa cabeza asomando, prendía un cigarrillo, dáballe un par de caladas e prendía con el a mecha. Mentres esta se ia consumindo, el continuaba a fumar con toda a tranquilidade do mundo. Un minuto despois, acabado o cigarro e acabada a mecha, saía disparado por todo o alto. Mentres isto sucedía, 3 homes estaban a observar nas sombras, tecendo un terrible plan para borrar do mapa aquel pequeno home, aquel que foi capaz de lle roubar o protagonismo dende o primeiro día que apareceu. Olivia e os seus compinches levaban 2 días navegando lentamente no mar da Ferralla. Viron golfiños saltando ante o sol do atardecer, bancos de quenllas cruzando as augas, barcos de pesca cas súas redes pescando inmensos atúns, tartarugas mariñas, cousas que en terra aínda non tiveran a sorte de contemplar. Mou xa estaba ben instalado na cabina do vixía, que de feito pechara con fiestras, colocara unha extraña cama e os diversos instrumentos de navegación que precisaba para desenvolver o seu traballo. Vidro e Marte estaban felices, sentíanse máis libres que nunca, ademais duns afortunados. Olivia asíase o temón como a boa capitana que levaba dentro. Mentres Elvis permanecía no seu ombreiro atento a calquera cousa nova e maravillosa que puidesen vivir. Non tiñan un rumbo fixo. Soamente a moza quería cumprir o seu propósito vital, pero non sabía nin por onde comezar. Deixaran atrás Porto Feluxe e as vistas que a costa lles brindaba eran da fraga do Esgrebio, que separaban o porto da aldea Glauca. Mou! Mou! Estamos preto da nosa aldea, equivócome? Preguntaba a berros Marte. O que podedes ver é a fraga do Esgrebio. Un pouco máis alá está a vosa aldea, sí. Apetecevos dar unha volta entre as árbores? Podíamos facer ali unha picnic. E despois podíamos pasar pola casa destes dous. Que opinas, capitana? Elvis, a ti apeteceche? Podemos almorzar ali, que seguro que con tanta sombra estamos ben fresquiños. E despois imos visitar a aldea. O moniño asentiu sorrinte, así que o rumbo do barco cambiou cara á costa. Media hora máis tarde, dispúñanse a soltar a áncora e visitar aquel precioso, e parecía que fresco, bosque. Little Johnny, tras facer un par de cabriolas no aire, tirou dun cordel que sobresaía nun dos laterais do seu traxe e un enorme paracaídas abriuse nas súas costas. Tiña outra grande estrela azul no medio, a xogo co canón, o casco
incluso a carpa do circo. A súa actuación non duraba moito máis de 5 minutos, pero en tan só ese tempo era capaz de levantar ao público, sen excepcións, que coreaba ao unísono o seu nome. Little Johnny aterraba nas gradas, e a xente quería autógrafos, e el firmáballos a todos. O director aplaudía máis forte cada vez que vía aquel pequeno, e este continuaba a firmar. L.J. Un pequeno artista agradecido. Despois de desfrutar dun bo almorzo á sombra daqueles piñeiros, os tripulantes do diésel estomballáronse na herba, con intención de descansar baixo aquela brisiña que soplaba entre as árbores. As súas ramas e follas mecíanse con suavidade, deixando chegar aos seus rostros algunha que outra raiola de sol. Vidro xa dormía, e Marte fumaba lentamente, soltando o fume en forma de anéis que ascendían e desaparecían baixo a luz solar. Mo e Olivia estaban a manter unha lenta conversación, así como: "Isto é vida. Dou fe. Que agustiños está a sombra. Tes toda a razón." E o pequeno Elvis observábaos a todos, gozando daquela extraordinaria paz. Pechou os olliños e deixouse levar por cada son da natureza, os paxaros, o movemento das follas, os grilos. Entón, notou que algo suave se pousara na súa cara. Botoulle a patiña e abriu os ollos. Tratábase dun panfleto no que se vía a carpa dun circo que tiña un burato no teito, por onde parecía que saíra un home que estaba a voar en primeira plana. Levoullo a Olivia e ela leu en alto: "O asombroso circo de Gutiérrez, coa esperada actuación de Little Johnny, o incrible home bala." Que é iso? Un circo? Onde está instalado? Preguntaba Mou curioso, que se incorporara de cara a Olivia. Aquí pon que está en Pobo Central e que actuarán ata o 20 de xullo inclusive. Quedanlle 2 días e a tarde de hoxe. Central está aquí ao lado. Mou tiña os ollos iluminados e Elvis tamén. E resulta que os dous irmáns xa non estaban deitados, senón que tamén estaban igual, mirando a súa capitana. Que vos pasa? Queredes ir ou que? Home, xa que preguntas, estamos tan preto. Nós, polo menos, nunca fomos ao circo. Díxolle Marte mirando a seu irmán máis novo, e este afirmou rotundamente: "Non acougades nunca? E o barco que? Deixámolo aí e listo? E se o rouban?" Veremos agora a primeira función e tan pronto acabe volvemos a correr. Mou tiña agora o panfleto na man e leu en alto os horarios que estaban ali escritos. Imos ás 4, que seguro que vai todo o mundo, e así o barco non corre ningún mínimo risco. Como Olivia era moi boa e quería facer felices aos seus compañeiros, ademais de que nunca estivera nun espectáculo deses nin ela nin a súa mascota, e por el faría o que fora, aceptou. En lugar de dirixirse cara á aldea Glauca, foron cara ao centro, pois xa se olvidaran completamente do seu destino. A cola que había para entrar na carpa era bastante considerable, pero, se a que chegaran ata alí, terían a que facer igualmente. As entradas cobrábanas na porta, e o home que o facía era enorme, cunha densa barba e un crespo cabelo, e tiña o descuberto peito cheo de cicatrices e rabuñaduras. 10 minutos máis tarde estaban a piques de entrar. Xa nos toca, xa nos toca. Mou saltaba de felicidade vendo que xa ían pasar. Cantas entradas? Dixo o gran home. Pois... O do pelo verde mirou a cada un e detívose un ana con Elvis. 5? O porteiro mirounos tamén, volveu mirar a Mou e dirixiu a mirada aos outros 3 rapaces. Mou engurrou o ceño. Somos 5. Repetiu.
O fortachón ignorouno. Pero que lle pasa? Estoulle dicindo que somos 5. Non me entende. Comezando a desquiciarse e a punto de lle saltar as costas, interviu Marte. Somos 5, sí. Perfecto, aquí tedes. Son 5 moedas de ouro, unha por cabeza. Cuidade do rapaz, que me parece a min que debe aprender modais. Como que o rapaz? Pero que di este gordo? Vidro empurrou a Mou cara dentro antes de que o problema fose a máis. Voulle dar eu modais. Antes de subir ás gradas, outro home barbudo, pero máis esqueléctico e baixo, recollía as entradas e indicáballes onde se sentar. Olivia estaba abraiada ao ceder dentro da carpa, igual co resto dos seus compañeiros. O sitio era enorme, cunha altura incrible. Cordas e ferros percorrían o teito. Bandadas de pombas brancas e gorrións voaban no alto por entre cada recuncho. Grandes focos daban voltas e cambiaban de cor a cada pouco. As gradas estaban cheas de xente que falaba sen parar. Nenos e nenas rían a gargalladas e saltaban nos seus asentos. Anciáns, rapazas e rapaces novos, familias completas e incluso capitáns de navíos cos seus gorros e as súas mascotas podían verse entre o público. E o mellor de todo era o cheiro. Non cheiraba a animais nin a persoas. Cheiraba a flocos de millo recén feitos e a algodón de azucre. A experiencia que estaban a vivir, a felicidade que ali se sentía, era algo que sempre recordarían. Unha pequena ráfaga de aire invadiu a estancia e o billete de Olivia saiu voando. Raios! Idevos sentando que agora vos pillo. O billete pasou por debaixo da lona e Olivia xa comezaba a encabuxarse. Apartouna e entrou no outro lado. Ali estaba. Condenado papel? Agachouse para collelo e entón escoitou unhas voces que proviñan doutra estancia que había a continuación daquela. Achegou a orella e... Parecerá un accidente. Ademais, ninguén sospeitará dos membros. O parvo de Gutiérrez vai ter que volver a confiar en nós. Hoxe, o home bala convertirase no home bomba. A rapaza estaba escoitando o que parecía un intento de asasinato. E, se alguén non facía algo por remedialo, non sería soamente o intento. Apartou a lona un chisco para intentar ver quen eran. Sentados nun vello sofá había 2 homes. Un deles tiña unha mesta cabeleira verde e un enorme nariz vermello. Bebía sen parar dunha botella de whisky. Fronte a él estaba sentado un home anchísimo, cunha barriga enorme. Tiña posta unha camiseta de raias brancas e vermellas e facía pesas en cada brazo, sen descanso. Unha terceira persoa apareceu, dicindo que estaba todo listo. A voz era de muller e tiña un acento estranxeiro, igual co home das pesas. Vestía un traxe negro e ocultaba o rostro baixo unhas enormes gafas de sol. Detrás de Olivia, pudose escoitar que a función xa dera comezo, pero a moza preferiu quedarse observando un anaco máis. Diana, ven aquí agora mesmo. Berrou o payaso, que xa parecía ebrio, e unha rapaza cun bañador e maquillada completamente, con arcos de abella e estrelas por todo o corpo, apareceu en escena. Que foi, Emanuel? Píntame ben a cara, fai o favor. Díxolle aquel sinistro clown. A rapaza chegouse e, con intención de facer o que lle dicía, o home agarrouna e sentouna na súa perna. Espera. Primeiro quero que vexas unha cousa. Seguía a agarrala mentre levaba unha man aos seus pantalóns. Déixame! Emanuel, estásme mancando! Mancar, vou te mancar agora. Ti espera.
Xa tiña os pantalóns desabotoados. Cando a moza se deu soltado e nun intento por sair dali, a muller que estaba con eles púxose diante. A xove acróbata díxolle que a deixasen tranquila, mentres o forzudo ría ante tal situación. Olivia tiña ganas de estrangular a aqueles noxentos tres, así que decidiu ir avisar aos demais do que estaba a acontecer. Camiñou cara atrás, devagar, e deu media volta a todo correr. Ai! Bateu con algo, caéndolle o sombreiro, e por uns segundos quedou atontada, levando unha man á fronte e apertando os dentes da dor.